Era pobre e non tiña familia, nin cartos para comida. Non ía a escola a estudar e non tiña amigas para estudar. Un día a urraca saíu a pasear, colleu un anel e foise a voar. A semana seguinte foi a investigar, atopou un brillo e foi no a buscar. Cando ía a baixar, vi outra urraca que o ía a coller. Ao lado estaba unha muller que lle dixo: "Axúdame que voume". Fun a un bar e vou recordar cun calamar que trouxeron do mar. Púxenme a cantar mentre os demais non paraban de A mí me gusta mi paz porque así puedo amar a meus compañeros para que chegue a eles. O que hai mellor na terra non é a guerra e se podo axudar consigo que haxa paz. No mar poñome a bailar e non me paro de mergullar. No mar non me atrevo a falar porque a auga podo tragar. Acércome unha roca e observar as olas. Eras unha vez unha nena que era moi traviesa. Foi a un barrio onde o xefe era un rato. Volveu a casa e foise para a súa cama. A nai foi á praia e tumbouse na toalla. O pai foi ao ordenador e colleu un tazón. A irmá foi ao salón e mirou a tele un momento. Eras unha vez un ordenador que me fixo un favor. En riba do computador apareceu un roedor. Vaya susto que le dei e correndo me marchei. No prado había unha velliña que tiña seis patiñas. Foi o castelo e rompeu o peldaño amarelo. Foise ao río e asustouse un boquiño. Volveu ao prado e foise Veño á praia a nadar, despois vou merendar. Debaixo da sombrilla tomo un pouco de tiña. Logo vou ao bar e poñome Chegou o Nadal, que felices están. Todo está iluminado porque veñen os Reis Magos a traernos os agasallos. É a noite de Nadal, a comida está fenomenal. Na habitación de Manuel entrou Papá Noel, trouxome os agasallos que a min me gustaron. Bailamos e bailamos ata fartarnos. Loitar pola paz é o mellor que hai. Espero que non pare máis. É moi igual. Hai pobreza.